Hola a todos. Estamos con Sandra Vilas. Ela é a responsable de Boina Galega. Hola, Sandra, boas tardes. Hola, boa tarde, que tal? Hola, boa tarde. Grazas por estar con nós. Ela vai nos falar do seu proxecto que está dentro de Artesanía de Galicia. Ela é artesana. Fálanos un pouquiño, Sandra, do teu proxecto. Contanos, que faz? Bueno, pois mira, o meu proxecto está centrado en xeral nunha materia prima, que é a la de ovella, é o feltro artesanal, por así dicirlo. Bueno, xa antes de comezar coa boina xa me dedicaba a isto, pero bueno, nun momento dado e un pouco por casualidade, non chegou a oportunidade de facer unha boina, máis ben a suxerencia de facer unha boina feita en Galicia. Bueno, e accedín, e a partir de aí pois empezou a un pouco como sin querer e así veume dado, non? O feito de que a boina comezou a coller un pouco de protagonismo no meu traballo, porque non había boinas feitas en Galicia e entón, bueno, pois xa que tiña tanta demanda e que a xente lle interesaba, bueno, digamos que decidín darlle o meu toque persoal, non? E comezar bueno, a plasmar un pouco a miña creatividade e os meus deseños dentro do que era un complemento como podía ser a boina, que era tan clásico, non? Na nosa cultura galega, bueno, digamos que levala un pouco o meu terreo e sacala da imaxe típica da boina clásica. E, bueno, a partir de aí foron surdindo outra serie de traballos tamén vencellados sempre o que a nosa cultura, como foi pois tamén con feltro e con la facer pois uns paxariños, os paxariños típicos de por aquí de Galicia que podemos atopar en calquera dos nosos paseos, non? Entón van surdindo así pequenas cousas, todas sempre co mesmo nexo que digamos que a la e a cultura de Galicia, non? En que momento decidiches adicarte á artesanía? Que foi o que te atraxo de artesanía? A miña avoa, non? Que cando éramos pequenas, a miña avoa era costureira, e entón ela pasaba as horas enredándonos mentre os meus pais iban a traballar. Ela, pois, a maneira de ternos enredadas era coser botóns, facer vestidos para as miñas bonecas, pero ela era como moi meticulosa, e entón empezou por aí un pouco o tema do textil, dende sempre. Sempre foi moi creativa e demais. E logo, bueno, pois sempre lá dixen, isto é espectacular, eu con isto podo facer dende un pano, un vestido, un xersei, podo facer calquer cousa e ademais incluso podo chegar a facer unha escultura, porque non tiña ningún tipo de non tiña ningún tipo de limitación ou casi ningún. Entón decidín adicar todo o meu traballo e todo o meu aprendizaxe e dende a montaña de Lugo que me puiden ir a aprender o proceso da lá dende o principio, bueno, técnicas máis complicadas, pois que como o nuno, técnicas xaponesas e demais, que, bueno, xa que de alguna maneira xa é un pouco levar un pouco a modernización e demais, non? Pero a culpable de todo foi a avoa, eu sempre. Boa. En que te inspiras? Cales son as túas fontes de inspiración? Bueno, mira, realmente, a ver, mentiríache se che dixera que non, o sea, que non é a natureza, porque en xeral a min gústame moito, son moi de campo, son moi pouco urbanita, a verdade,
E entón, pois sí, sí que me inspiro moito na natureza, pero a verdade é que me poden inspirar as cousas máis extravagantes, non sei moi ben, moitas veces vou e penso nunha forma, en unha forma determinada e penso como trasladala a, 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 a unha boina. Evidentemente os paxaros pois xa é unha cousa que xa me ven dada, non? Porque xa están na natureza e lóxicamente velos e inspiraste neles directamente, non? Pero calquer cousa, dende unha pechadura, unha cousa, xa, calquer cousa me pode servir para empezar a voar por aí. Poderíamos ver algunha mostra do teu traballo? Tes algunha boina por aí que nos podas amosar? Sí, a ver, en xeral agora teño todo, o sea, está no taller, porque, bueno, teño un taller que xa o meu traballo é viable facelo na casa, sempre ando de un lado para outro coas cousas, que, como digo, xa parezo María das Bolsas, porque sempre ando con bolsas de aquí para lá, pero, bueno, teño aquí algunhas cousas que vos podo amosar. Mira, por exemplo, esta, non sei se se ve, é unha das boinas con como, bueno, chamase brutas, é unha boina como con buratiños, así, hai a quen lle parece unha camelia, hai a quen lle parece, bueno, cada un saca as súas conclusións. Despois esta é unha das miñas boinas moi típicas que é, por exemplo, bueno, unha boina vermella con un broche, que é caro o recheo para que vexades. E logo esta foi un capricho que esta trouxena do taller para amosárvola, porque, bueno, esta foi un capricho que xa é así un pouco coñecida no meu mundillo, que é unha boina feita, que aquí saíme do que era o meu material, que é a lá, e entón aquí, bueno, aquí xa se me foi moito, e quería facer unha boina con palla de San Cosmeiro. Entón, bueno, aquí teñolle que agradecer, que sempre aproveito, ás mulleres da Asociación Cultural de San Cosme de Antes, que foron as que me botaron todos os cables habidos e por haber, porque eu nunca traballara este material. Entón, era unha cousa que eu tiña na miña cabeza, pero necesitaba trasladala aquí e, bueno, elas proporcionaronme a palla, estupendamente trenzada, e aparte os consellos que requería para levala a cabo. E ao final, bueno, pois foi unha boina que saleu en algunha publicación, algunha publicidade de Artesanía de Galicia e demais. E logo, bueno, pois quero vos amosar pois esta pega marza que que teño bueno, está todavía en proceso, ainda non está rematada, ni moitísimo menos, pero bueno, é un proceso dun dos meus paxariños. Esta é a primeira marza que fago, e entón vai así como moi a modo, porque tamén teño outras cousas, como son cousas que vou deixando as cousas novas, así as miñas historias como para o final, porque sempre primeiro van os encargos e hai que sacarlos adiante. E bueno, máis ou menos é así unha pinceladiña de nada do meu traballo, porque normalmente todo o que entra sai, e a veces non teño moito así de... Sí. E como levas agora todo o tema do confinamento, estás ou notas a hora de traballar, baixaronte os encargos, sigues traballando normal, como estás levando? Bueno, mira, vin colleume, a ver, eu son colleume nun bon momento de traballo, é dicir, eu xa tiña encargos previos e con fechas de entrega máis a longo plazo. Entón, a min, a ese nivel, o sea, en tema de pedidos, o sea, de baixarme o traballo, non me afectou. Agora mesmo non me afectou. Se non se estende moitísimo no tempo, non sería un problema para min, por sorte. A que se me afectoume a nivel productividade. É dicir, porque eu, pois, por volume de traballo, pois, bueno, teño algunhas persoas traballando comigo,
E entón, pois, isto pois implicou que algunha se teña que estar na casa porque lóxicamente que non poida desplazarse ao taller nun momento dado, porque xa dende o primeiro había xente que tiña parentes de risco, xente maior ou así, entón esa xente xa en ningún momento veu o taller. E logo, pois, un pouco como a distancia, non? As unhas coas outras intentando compaxinar o que era o traballo e, bueno, no momento no que houve o confinamento máis estricto, pois cada un na súa casa e nada máis, e no resto, pois, bueno, tratando de leválo o mellor posible, tratando de pasar as menos horas posibles no taller simplemente para ver como iba o traballo, para dirixir e demais, e logo cada unha na súa casa, cos nosos nenos, porque todas temos nenos, ou prácticamente todas, hai algunha excepción, entón, bueno, vamos capeando como podemos, como a sempre, porque este traballo permite conciliación. A ver, aquí ti tes unhos encargos e tes unhos tempos de entrega. Mentre eses tempos de entrega se cumplan, aquí dá igual que sexan podes pois, pasar un día que de día non traballas porque tes cousas cos nenos, ou tes un fillo enfermo, ou telo que levar a algún sitio, faste os teus propios horarios. Despois, as horas telas que votar, porque non vas a votar menos, pero bueno, eu non sei, casi non hai ningún día que eu non reconozco así moitos días que non traballara, non? Pero mellor pois un domingo, pois en vez de estar, non sei, facendo outra cousa, pois estás facendo facturas, ou estás acabando un traballo, ou, bueno, os autónomos somos así, e somos un pouco para todo, non? Temos que facer 50.000 postos diferentes, entón, bueno, pois, bueno, pero como ninguén che día que hora ten que ser, con tal de que este para ese día e a esas horas, pois, bueno, pois vale, o levando. Como ves o futuro tras a pandemia? Crees que o teu traballo cambiará? Seguirá igual? Como o ves ti? Bueno, a ver, eu teño firme propósito persoal de ir vendo, non? De non adianto acontecementos porque total tampouco cando non sei o que vai a ser, tampouco non me preocupo en exceso, trato de non preocuparme moito, non? Si hai algo que cambiar, pois haberá que velo. De aquí en adiante, home, evidentemente, todos temos claro de que cando a economía en xeral pois non vai a estar moi boiante, pois vai nos afectar a todos. Se non tes, mas se non vendes un produto de primeira necesidade, está claro que vais a ver afectado, ou polo menos nun futuro inmediato. Haberá que ir adaptándose e, bueno, a min o que máis me preocupa se queres é un pouco pois o tema de non poder asistir a feiras, de non haber eventos, non? Porque os eventos, por exemplo, para xente con artesanía é algo que nos dá moito a vida. E xa non só porque que poidas contactar con xente, que falas co cliente e recibes tamén un feedback directamente que iso é moi importante, porque sabes o que funciona, o que non funciona, estamos acostumbrados os artesáns moito tamén a estar dentro dos nosos fogares, dos nosos talleres, así como moi pechados e moi no noso mundillo, e entón, claro, salvo que ten tenda física, saímos pouco. E se non son nas feiras, ás veces, sabes, como estás un pouco que non sabes por onde van os tiros. Moitas veces tes un produto e dis ti, pois non funciona realmente. Ou si funciona, teño que tirar máis por aquí. Entón xa non só a nivel venda, senón a nivel, pois eso, sondeo de mercado, as feiras son moi importantes e, bueno, non vexo moi claro eu que a curto prazo vai haber nada dese tipo. Entón, Bueno, haberá que ir aguantando, como se vexa. Entón, que ventaxas ten para ti pertencer á Artesanía de Galicia? Por exemplo, o tema das feiras?
Bueno, mira, para min a artesanía de Galicia é unha porta ao mundo total. O sea, é que para min foi todo, porque ti podes ter un produto moi bo, pero eres pequeniño, estás no teu recuncho e para que ese produto poda chegar a un público que o mellor pode estar interesado nel, pois necesitas pasar unha serie de cousas e tes unha serie de barreiras que, que prácticamente son infranqueables se non tes un respaldo detrás. Non? Entón, a Artesanía de Galicia o que nos dá é a oportunidade de vernos, ver os nosos produtos expostos e nós mesmos estar en contacto con un público que de ninguna maneira, de xeito individual, chegaríamos a él. Non? Entón, pois claro, non significa o mellor que ti non teñas un bo produto, senón que non podes chegar a un ao público mellor que debería. Eu, por exemplo, sen máis, este ano as miñas pezas estiveron expostas en Formes, en Estocolmo, en Londres, entón, eso sería inviable para mí. Non chegaría aí, pero vamos, nin de broma. E para min foi toda unha oportunidade. Agora, pois, bueno, pois mira, hai unha tenda en Estocolmo que ten os meus paxariños, entón, eso, bueno, máis alá do que che aporte económicamente, que tamén, que a artesanía eu creo que para nós é un respaldo e que a maneira de sair ao mundo, non? De que o noso traballo se vexa e se poida valorar, porque se non se ve, imposible. Visibilidade vos dá, entón. Sí, visibilidade e apoio tamén, porque ti sempre pues, tes algún problema, buscas un pouco consello tamén, entón, bueno, eu personalmente eu sempre obtiven bons resultados, é dicir, dende que estou con Artesanía de Galicia, dende que pertenzo un pouco á fundación e tal, pois eso notei, no, lógico. Moi ben, Sandra. Pois xa para rematar, dinos a túa web e as túas redes sociais para que poidamos ver o teu traballo e tamén compralo, como non. Pois mira, as miñas redes sociales son Boina Galega, tanto en Instagram como en Facebook, Boina Galega de Sandra Vilas, e logo a páxina web está en construcción. E con todo isto se quedou así como se quedou todo como estancado e entón, pois, polo de agora tendes a tenda de Etsy que está directamente vencellada ás redes sociais e senón, pois, contactade comigo por calquera das redes sociais que normalmente traballo máis desa maneira, non? Porque moitas veces son cousas personalizadas e demais e bueno, directamente por aí. Moi ben, Sandra. Pois nada, te buscaremos entón en Facebook e en Instagram. Moitas grazas por compartir este ratiño connosco nas entrevistas na cuarentena de Pincha. Nada, seguiremos o teu traballo, Sandra. Moitas grazas. Vale, igualmente, moitísimas grazas. Veña, ata loguiño. Grazas. Chao.